El amor inmaduro dice: "Te amo porque te necesito". El maduro dice: "Te necesito porque te amo". Pódeme repetir outra vez? <laughs> El amor inmaduro dice: "Te amo porque te necesito". Y el maduro dice: "Te necesito porque te amo". A ver, porque canto máis adulto eres e máis valor lle das ás cousas, non é tan superficial, entendo, como alguén xoven que ve o momento e nada máis. Entendo así. Non sei se vos chega con eso. Sí. Tes que dicirnos que é o que entendes ti por esta frase. El corazón tiene razones que la razón ignora. E teño que vos dicir o que eu entendo por esa frase. Sí. El corazón tiene razones que la razón ignora. Sí. Bueno, porque a veces o corazón manda na cabeza as cousas que se parecen máis razonables, o corazón di que non. Entonces, ese é o tema. Ese é o que penso eu, que ás veces hai que lle facer máis caso á razón que ao corazón ou ao revés. Non sempre é así, eh? Non sempre é así. Pero bueno, sí, que son cousas distintas. O sentimiento do razonamiento. Sí. Sí, pois era eso. Moi ben. Todas las cosas son bellas, pero no todos las pueden ver. É verdad. Ya, pero cal opinas ti? Eu opino que non todo o mundo ve a belleza desde o mesmo modo. De aí a frase que todas as cousas son bellas, pero non todo o mundo as pode ver, porque a belleza é unha cousa que cambia dependendo do punto de vista de cada persoa. Por eso lle dicía eu que eres a da cámara. Ok, la vida no examinada no vale la pena vivir. La vida? La vida no examinada no vale la pena vivir. La vida no examinada no vale la pena vivirla. Sí. Yo, a ver, yo te puedo decir lo que entiendo y lo que entiendo. La vida no examinada no hay que vivirla, como por ejemplo. Tienes que examinar la vida para vivir, no puedes examinar la vida para vivir. La vida hay que vivirla primero para luego examinarla. No entiendo cómo puedes examinar la vida antes de vivirla. Sí. Ya. Sí. A ver. Pa ti, que significa la felicidade no brota da razón, senón de la imaginación? Pois que a felicidade pode ser só coa imaxinación e non só coa razón.